fomentar o consumo nos comercios e negocios locais, axudar a compensar as consecuencias da crise sanitaria e reiniciar a vida social e económica de Pontevedra. Eses son os principais obxectivos de Ponte Lovers, unha campaña impulsada pola Consellería de Promoción Económica e Turismo, en a que están colaborando numerosos hostaleiros, comerciantes e empresarios da cidade. A campaña de Ponte Lovers é unha campaña que, en principio, no que chamamos a primeira fase, porque entendemos que en 3 fases, en principio, a primeira fase é potenciación de redes, xa dentro do confinamento, publicidade, de alguma maneira animando a cidadanía que, cando volvamos ás rúas, pois o consumo sea preferentemente o consumo de comercio e hostelería local. Esa veciñanza, reitero mucho, que aplaude dende os balcóns, desde as ventás, ás 8 da tarde, pois tamén apoio os seus veciños a todo o sector local, ao comercio, á hostelería, aos autónomos e as pymes da cidade. A campaña Ponte Lovers divídese en 2 fases. A primeira é a que se está a levar a cabo nas redes sociais, en a que participaron xa numerosos profesionais con recoñecemento en Pontevedra, como Ramón Pedras PTT, Andrés Acuña, Lourdes Rodríguez ou María Rey. Eu, de alguma maneira, inaugurei esa rúa virtual, pero feitas principalmente por comerciantes, hosteleiros, autónomos, hai profesionales, hai xestorías, arquitectos, que sae dan, a través do vídeo, unha mensaxe en positivo, non? Pode apuntarse quen queira, evidentemente. O día 23 de abril, que foi o día do libro, tamén tivemos a sorte de contar con moitos escritores, moita xente querida e coñecida da cidade que tamén participou en este Ponte Lovers. Mais alá de que comerciantes, autónomos, xente con empresa que quere participar na plataforma, eu quero ir máis alá, e así estamos indo, e que participe na plataforma todo o texido social e productivo da cidade, porque isto é unha cousa de todos. Na segunda fase, o obxectivo será levar esta campaña ás rúas e ao interior dos locais. A Consellería de Promoción Económica e Turismo está convencida da importancia de reestruturar o comercio local e, por iso, está a traballar na publicidade exterior. Encheremos as rúas de bandeiras de Ponte Lovers, pero, como te dicía, comenzamos xa con reunións, grupos de traballo, para a partir de aí materializar ideas que se traducirán en campañas na rúa. Hai 2 xa que non te adelanto, pero que van a comenzar en breve, campañas moi dirixidas ao comercio, non? Co obxectivo de reiniciar a economía local e achegar aínda máis as actividades comerciais a toda a cidadanía, dende o Concello estudan outras alternativas para poder incorporalas a esta campaña municipal. Unha iniciativa na que se demostra que soamente traballando xuntos conseguiremos saír reforzados desta crise sanitaria. Juntos es posible. Somos Ponte Lovers.